Atención, rógase silencio para poder empezar a obra de teatro. Atención, grupo de teatro da Esmutelín, Escola Municipal de Teatro de Lalín, grupo de teatro do Xesús Golmar, os Xigantes Winnie the Pooh presenta a temida pirata Mogurata. Queridos amigos, queridos espectadores, escoitadesme ben? Sí. Non oio? É que eu dende aquí non oio, e hoxe estou un pouco xordo e son o narrador. Isto que vedes aquí, que vos parece que é un escenario negro, de fondo negro, onde parece que non hai nada, un micrófono, pois o micrófono facede que non existe, e en realidade este escenario non está baleiro, está cheo de cousas. Temos que empregar a imaginación. O que temos aquí é unha praia. Unha bonita praia. Unha praia que pertence a unha illa. Unha illa que ninguén coñece. Unha illa descoñecida. É unha illa selvática. No interior da illa, pequena illa, hai unha selva. Vemos que ao lonxe se está chegando un barco pirata, un barco que vai bastante rápido para querer atracar ali xunto á praia. Parece que escoitamos unhas voces que proceden do barco ao lonxe. O barco vai demasiado deprisa cara á praia, parece que vai chocar. Ali o vai, cuidado, achégase moito cara a praia. Será posible que vaya a chocar? Non pode ser. Vaya, vaya, vaya. Aí os veñen, o barco estrelouse contra a costa e ali temos os sobrevivintes que foron todos afortunadamente do barco pirata, magullados, lastimados, destrozados, con cara de dolor. Mirade que caras espantosas de dolor. Están doloridos. A pirata famosa, coñecida no mundo enteiro, a pirata Mogurata, dixo: Terra a vista, pero serás parva, Luz. Non sei como foi que deixaches a luz para vixar o mar. Está máis cega que unha toupa miote. Non hai quen vos entenda, de verdade. Non dixeches, capitana, que avisara cando vir a terra, pois iso foi o que fixen. Xa, pero cando viras terra, non cando choquemos contra ela. E agora que, xefa? Deberíamos camuflar o barco con polas por se ven o navío dos soldados. Mogurata explicouse. Non me parece un bo lugar para agocharnos. A capitana Ana anda moi preto de nós e cando vexo o noso barco... Todos berraron. ¡Todos presos! Entón, foron cara a praia para asegurarse de que agochaban ben o seu barco. E alá foron. Pero mentres estaban camuflando o seu barco, viron que outro barco se achegaba.
e berraron moitísimo asustados. Dixo Luz moi asustada. Enorme barco de guerra do Imperio á vista! O teu traballo só ten utilidade cando és a única que o ves. Entendes, Luz? Dixo Chispa. Da igual. Da igual, o barco da Capitana Ana xa está chegando. Todos os piratas asustados berraron. ¡Estamos perdidos! A mariñeira de categoría 2, porque tiñan unhas categorías, 1, 2, 3, 4, 5 e 6, según os seus traballos, achegouse e dixo: agora Agora xa non podemos facer. Agora xa nada podemos facer, dixo. Estaban todos moi asustados, seguramente caerían presos todos da gran Capitana Ana, temida tamén por perseguir piratas. Mogurata tivo unha idea e dixo: Adentrémonos na illa e cando eles nos estean buscando daremos a volta, abordaremos o seu barco e liscaremos daqui. A todos lles pareceu boa idea. Boa idea, xefa! Pero que lista vostede, xefa? Veña, volamos logo. E alá foron. Marcháronse rapidamente, con moito cuidado co cable do micro. Alá van. Efectivamente, o tempo xusto para agocharse, a Capitana Ana e os seus temibles soldados chegaron e puñéronse na illa. Pouco a pouco atracaron e baixaron, inspeccionando toda a praia. Alto, detedevos e sentados! Menudo exército, non hai máis que mirar para él. Igual, a primeira oficial, que era coñecida por ser un pouco despistada, dixo: Pareceme raro que están aquí. Se coñeceran esta ya non se atreverían a entrar, non entendo. A Capitana Ana, que é esta muller, dixo moi decidida: Falas con sabiduría, primeiro oficial. Esta illa é coñecida por estar maldito, por habitar nela seres horribles. Todo aquel que ouse entrar nela nunca sae. Entón continuou dicindo: pero está claro que Pero a está pirata... claro que a pirata Mogurata tivo un erro. Jeje, xa son nosos, por fin. Pero se esta illa está maldita e os piratas entraron, nunca saberemos máis dele. Entón, a pirata 2 achegouse a micro e dixo moi asustada: E ademais non podemos entrar, pois desapareceramos tamén. Eu teño medo, deberíamos ver por onde viñemos, agora que ainda estamos en tempo. Eu quero ir a miña casa. todos tiñan medo e decían que tiñan medo. Mirade como din que teñen medo. Mirade incluso que cara de medo poñen. Están asustadísimos polo que se ve. A primeira oficial quixo poñer orden. ¡Basta! Parece mentira que uns soldados da Mariña feitos e dereitos teñades medo por unha atrapallada de nada. A capitana Ana deulle a razón a súa primeira oficial. Certo, pero teñen razón. Teñen pasado moitas cousas nesta illa. E continuou dicindo: ninguén volveu para contar. E ninguén volveu para contalo. Pero debemos. Pero debemos aventurarnos. Ademais, é o noso deber. A recompensa por deter a pirata Mogurata é moi alta.
E entón mandoullos a todos que se levantaran e se puxeran en formación. En formación. En marcha. Non, dixo que iban a peitear a zona. Peitaremos a illa inteira. Eu xa estou preparada, miña capitana. Ai, a capitana referíase de peitear, rastrear a zona, pero el iba a peinarse, pensaba que trataba de peinarse. E alá foron. E agora non estamos na praia, estamos no interior da selva da illa. Unha zona sombría onde case non pasaba o sol. E por aí xa estaba a pirata Mogurata e as súas piratas. Dixo Luz moi desgustada. Non me gusta nada de nada este lugar. Onde estamos? Chispa díxolle a todos que tiñan razón. Tedes razón, esta illa é como se estuera meigado maldito. Tiñan fame, tiñan sede todos os mariñeiros, todos os piratas. Teño sede, teño fame, teño sono. Teño sede, teño fame, teño sono. Calade todos dunha vez xa, os fantasmas non existen, nin os monstros, nin os dragóns. Esta illa é como calquera outra. Non teñades medo, agocharémonos, agardaremos a que pase a capitana Ana e os seus soldados e despois volveremos para roubarlles o barco. Confiade en min. Todo iba moi ben cando de repente, dende o máis profundo da selva, escoitaron unha voz. E volveuron a escoitar máis alto. Asustáronse. Outra voz se escoitou no profundo da selva. E os piratas fuxiron asustadísimos. Os soldados tamén xa estaban dentro da illa perseguindo aos piratas e xa estaban na parte máis sombría da selva. Unha voz profunda se escoitou dende o interior da selva. Unha voz profundísima se escoitou dende o interior da selva. A primeira oficial dixo: en formación de defensa. En formación de defensa, soldados. E fuxiron berrando. Pero, quen fai esas voces na selva cando se supón que a illa está totalmente deshabitada? Non o entendo. Vaya, vaya, aquí entran os habitantes da illa. Vaya, parece ser que a illa efectivamente estaba habitada. Vamos a escoitar
a este habitante. Foxen mortos de medo, ja, ja, ja. Que divertido. Ajá, é a raíña Bondade. Vamos a ver que di. Moi ben, penso que despois disto marcharán por onde viñeron. Ela é a princesa Flor. Cada vez ven máis xente a nosa illa. Que faremos, miña nai majestade? Non hai problema, seguiremos asustándos. Non poderemos botar moito tempo así. Tarde ou cedo alguén descubrirá que só nós vivimos aquí. E virán moitos máis. Arruinarán esta illa como arruinan todo o que tocan. Todos eles. Entón a conselleira dixo: mantendo esta illa, Mantendo esta illa maldita evitamos que rebate coas súas árbores, animais, tanto os piratas como a xente do imperio. pero claro, os piratas fuxindo, sin querer, deron unha volta, corretearon en círculo e atopáronse de bruces no mesmo sitio, atopándose tamén cos habitantes da illa, asustándose todos. Detédevos diante da temible pirata Mourata. Chispa preguntou. Quen sodes? A conselleira da raíña, simulando facer unha voz tenebrosa, dixo: Non debedes estar aquí. Así que sodes vos as que asustades a xente que entra nesta illa, non si? Deixa que me presente, son a Raíña Bondade. Ela é a miña filla, a princesa Flor. Ela é outra a miña conselleira. Estes outros son as miñas gardas reales. E continuou dicindo: vivimos e reinamos. Vivimos e reinamos nesta illa e protexemos de xente como vos para que non extraen os seus tesouros. Os mariñeiros reaccionaron rápido ao escoitar a palabra tesouros. Tesouros dixeches? Tranquilos, pirata. Os tesouros desta illa son as súas árbores, as súas plantas e os seus animais autóctonos. Pois vaya atrapallada de tesouros. Sabíamos que diríades iso. Pois estades nun apuro, a nós non nos importa a vosa illa, só queremos sair daqui. O problema é a xente que nos persigue, pertence ao imperio, como descubra que só vos vixiades a illa, intentará conquistala e habitala, xa sabedes como son. Unha vez escoitado aquelo, dixo Luz: Ademais, o noso barco está estragado. Temos que marchar co barco da capitana Ana. Eles ficarán aquí e será o vosso problema. claro, eles non queren a capitana Ana na illa. A garda real achegouse para decir: pregando axuda. Debedes axudarnos. A conselleira, pensando, Teño unha idea para que todos marchedes daqui sen problemas. Moi ben, conselleira. Contanos o teu plan. e alá marcharon cara a aldea para falar do plan para desfacerse da capitana Ana. Pero a capitana Ana andaba moi preto. Estaban xa moi dentro da illa, nunha das partes máis profundas e selváticas. E, por suposto, iban bastante asustados. Aí os veñen.
Aí os temos. Merendando, como ten que ser. Un bote en tempé. Están no medio dunha selva sombría e tenebrosa, chea de crocodrilos e todo ser extraño, e eles paran a merenda. Esa é a Mariña. Aí o temos. Merendaban moi apaciblemente cando de repente uns extraños fantasmas apareceron a carón deles. Ai, Dios mío, ¿esto qué é? Jesús, que fantasmada. E podemos ver como están asustados. Dixo Capitana Ana. Polo emperador, fantasmas. A raíña Bondade disfrazada de fantasma dixo moi tenebrosamente Non debedes estar aquí. Ana, a Capitana Ana, postrándose diante das temibles fantasmas, dixo fantasmas desta Fantasmas desta illa, progámonos que nos deixedes marchar. Só imos na procura duns piratas malvados que entraron aquí. E continuou dicindo unha vez. Unha vez que os atrapemos, liscaremos todos daqui. Flor disfrazada de fantasma, a princesa Flor, dixo dunha maneira que metía moito medo. Os piratas adentráronse demasiado e agora forman parte dos nosos monstros. Queredes aos piratas? Pois aí os tedes. E dixo o garda Kevin, disfrazado de fantasma. Vos tedes o mismo destino. E efectivamente, aí entraron os pirata Mogurata e os seus convertidos en temibles zombis, convertidos polos fantasmas. Ana, moi asustada, dixo, asustadísima, xunto coa grumete maior. Dixo a primeira oficial. Moi asustada, Xa non os queremos. Muy bien, ahí, sí señor. Dixo a soldado de categoría 3. Dixo, xa nos imos. Xa nos imos para nunca volver. Co vosso permisiño, sí? Entón, Bondade, como toda unha raíña, dixo. Fuxide agora, non volvades nunca. E alá foi. Fuxiron, pero a zume de carozo. A conselleira, primeiro quitaron as sábanas porque xa descubriron que xa están solos, conseguiron o seu objetivo, e xa non hai nin fantasmas nin zombis. Sentáronse todos para disfrutar da súa compañía entre todos polo éxito conseguido. Mogurata agradeceu.
Grazas, Majestade. Grazas por salvarnos. Entón Chispa dixo: agora colleremos os botes salvavidas. Agora colleremos os botes salvavidas que lle quitamos ao barco da capitana Ana e liscaremos aquí. A conselleira, que lle gustaba que viviran todos na illa, díxolle: Deberíades de pensar no que vos dixemos. Está pensado e repensado. Dixo a Garda Real: Estades a punto de facer algo de proveito para todos. Entón Bondade, sabendo que se queren ir para a súa illa, díxolle: É a mellor decisión que poderades tomar. Mogurata dixo unhas últimas palabras para agradecer. E por iso o temible pirata Mogurata empregará todo o seu tesouro para cultivar, arranxar, salvar A flora e fauna. a flora e fauna das nosas illas. Entón dixo Luz: E faremos que parezan enmeigadas, pero que o Imperio non as queira volver a reconquistar. a raíña Bondade despediuse. Ide e boa sorte. E alá foron, coñecendo novos amigos e coa nova idea de cuidar a natureza para mantela sempre viva. E agora van a facer a súa despedida teatral. Esos diplomas rápido. Iria Vázquez. Corre, corre, Iria. Un aplauso moi merecido, traballaron moi duro. Ainhoa Soares. Amaral Rincón. Josué Rincón. Moi ben. Jesús Cacheda. Nerea Castro. Nerea Vicente. Adrián Iglesias.
Victoria Cacheda. Xiana Mosquera. Nayara Mosquera. Ay, no. Eneco Santandré. Andrea Pereira. Andrea Vilela. Antía Iglesias. Kevin Iglesias. Isabel Fernández. Ay, se está... Vanessa Lamela. María Ribeiro. E xa está, un aplauso moi grande para elas. Nayara, ven. Continuamos.